Ola a todos, meu nome é María Xosé Rodríguez Álvarez, son matemática, bioestatística e traballo na unidade de Epidemioloxía Clínica e Bioestatística do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela. Na píldora de hoxe imos tentar dar resposta á pregunta de se nos podemos fiar do resultado dunha proba diagnóstica ou, máis concretamente, presentaremos como podemos determinar se realmente unha proba diagnóstica é válida para aquilo para o que foi diseñada, detectar ou excluir a enfermidade nun paciente. Para elo, presentaremos ou definiremos brevemente que é unha proba diagnóstica en medicina e indicaremos a necesidade ou o porqué da necesidade de evaluar o que se denomina a exactitude dunha proba diagnóstica e presentaremos diferentes medidas para evaluar esta exactitude. En principio, nos imos centrar nos conceptos de sensibilidade e especificidade e na curva de características operacionais do receptor, a curva ROC. Remataremos a presentación con unhas breves conclusións e unha serie de referencias tanto de bibliografía como de software que imos poder empregar en este contexto. Bueno, que é unha proba diagnóstica? Unha proba diagnóstica é calquera tipo de procedimento médico que se realiza co fin de axudar no diagnóstico ou a detección dunha determinada enfermidade, entendendo a enfermidade en este contexto nun sentido moi amplio. Por exemplo, un test de embarazo é unha proba diagnóstica. O obxectivo desa proba é determinar se unha muller está embarazada ou non está. Outro exemplo de proba diagnóstica pode ser medir os valores de glicosa plasmática para determinar se un individuo é diabético ou non é diabético. Como vemos, o resultado dunha proba diagnóstica pode ser de diferente tipo e, polo tanto, tamén a información coa que contamos para realizar o diagnóstico. No caso do test de embarazo, o resultado desa proba é binaria, é dicir, só pode tomar dous posibles valores, positivo para embarazo ou negativo para embarazo. En esa situación, a clasificación do estado dun individuo en función do resultado desa proba é inmediato. Clasificaremos a unha persona como enferma se o resultado da proba diagnóstica foi positivo e clasificaremos a unha persona como sana se o resultado desa proba diagnóstica foi negativo. Sin embargo, no caso das probas diagnósticas con resposta continua, por exemplo, os valores de glicosa plasmática para diagnosticar diabetes, o valor que imos obter vai ser un valor numérico dentro dun posible rango de valores. Unha pregunta que nos pode surxir en este caso é como clasificar a un individuo como sano ou enfermo en función ou a partir de ese valor numérico. Veremos dentro dun momento que a regla de clasificación no caso das probas diagnósticas continuas é máis complicado que no caso das probas diagnósticas binarias. Pero por que necesitamos avaliar o que se denomina a exactitude dunha proba diagnóstica? A clasificación do estado dun individuo, do estado real dun individuo, enfermo ou san, en función do resultado dunha proba diagnóstica non está polo xeral exenta de erro. É dicir, existe a posibilidade de clasificar a un individuo como sano cando ese individuo realmente está enfermo ou como enfermo cando ese individuo está san. Por lo tanto, vai ser necesario cuantificar os erros que se cometen na clasificación co fin de avaliar a validez ou invalidez dunha determinada proba diagnóstica na práctica. Así, se obtemos uns erros elevados, eso indicará que esa proba diagnóstica non é válida ou que non ten utilidade clínica. Deberemos, por tanto, medir o que se denomina a exactitude desa proba diagnóstica ou a súa capacidade para discriminar entre estados alternativos de saúde, enfermo e sano. Bueno, cales son as medidas estatísticas coas que contamos para avaliar a exactitude diagnóstica dunha proba? Bueno, pois eso vai depender de se estamos ante unha proba diagnóstica con resposta binaria ou con unha proba diagnóstica con resposta continua. No caso das probas diagnósticas con resposta binaria, como xa comentamos, a resposta desa proba proporciona a regla de clasificación. Clasificaremos a un individuo como enfermo se o resultado da proba diagnóstica foi positivo e clasificaremos a un individuo como san se o resultado da proba diagnóstica foi negativo. Así, de acordo ao verdadeiro estado de saúde dese individuo, esa persona estará realmente sana ou estará realmente enferma, o resultado da proba vai poder dar lugar a dúas clasificacións correctas, un verdadeiro positivo e un verdadeiro negativo. Un verdadeiro positivo é cando un individuo enfermo ten un resultado positivo da proba diagnóstica e, polo tanto, clasificado correctamente pola mesma. E un verdadeiro negativo é cando un individuo san ten un resultado negativo
da proba diagnóstica. Pero igual que podemos ter dous tipos de clasificación correcta, tamén podemos ter dous tipos de clasificación incorrecta, un falso negativo e un falso positivo. O falso negativo o teremos cando un individuo enfermo ten un resultado da proba negativo e, polo tanto, é incorrectamente clasificado como san pola mesma, e un falso positivo cando un individuo san ten un resultado positivo da proba diagnóstica. A partir desta tábua de clasificación defínese a sensibilidade dunha proba diagnóstica ou a fracción de verdadeiros positivos como a probabilidade de que un individuo enfermo teña un resultado positivo da proba diagnóstica, e calcúlase dividindo o número de verdadeiros positivos polo total de individuos enfermos, que non é máis que a suma dos verdadeiros positivos e os falsos negativos. Complementariamente, defínese a especificidade dunha proba diagnóstica ou fracción de verdadeiros negativos como a probabilidade de que un individuo san teña un resultado negativo da proba diagnóstica. E neste caso, o cálculo non é máis que dividir os verdadeiros negativos polo número total de individuos sans. Pero eu creo que todo isto pode verse de xeito máis claro probablemente con un exemplo. O obxectivo deste estudo foi determinar a exactitude diagnóstica do tacto rectal á hora de detectar a presenza de cancro de próstata. Para elo, realizouse esta proba diagnóstica a un total de 2.641 individuos, dos cais 1.121 non presentaban a enfermidade. Eran individuos que realmente tiñan o cancro de próstata. Para elo se realizara previamente unha biopsia. E o resto, 1.520, eran individuos que estaban sans, individuos que non presentaban cancro de próstata. Así, 2.121 individuos enfermos, o tacto rectal deu positivo para 634, o que representa unha sensibilidade do 56%. É dicir, o 56% dos individuos enfermos serán correctamente clasificados se empregamos como proba diagnóstica o tacto rectal. Sin embargo, o 44% restante serán incorrectamente clasificados. Estamos, polo tanto, ante unha proba diagnóstica con unha sensibilidade baixa ou unha proba diagnóstica pouco sensible. Sin embargo, dos 1.520 individuos sans, o tacto rectal deu negativo para 1.251, o que representa unha especificidade do 82%. Así, neste caso, e este entre comillas, o 18% dos individuos sans serán incorrectamente clasificados como que teñen cáncer se utilizamos como proba diagnóstica o tacto rectal. Por tanto, a sensibilidade pode verse como a habilidade dunha proba diagnóstica para detectar a enfermidade cando esta está presente, e a especificidade como a habilidade da proba para excluir a enfermidade cando esta está ausente. Ambas medidas nos van permitir responder á pregunta que nos plantexábamos ao principio: é esa proba realmente válida para detectar ou excluir a presenza de enfermidade? E unha das características que presentan tanto a sensibilidade como a especificidade é que non dependen da prevalencia da enfermidade. Aínda que excede aos contidos desta presentación, si me gustaría indicar que existen outras medidas da exactitude dunha proba diagnóstica, en este caso binaria. En concreto, os valores predictivos, tanto positivos como negativos, e a razón de probabilidades ou razón de verosimilitudes positiva e negativa. No caso dos valores predictivos positivo e negativo, estos cuantifican a probabilidade que un individuo ten de estar enfermo se o resultado da proba diagnóstica é positivo, e a probabilidade que ten de estar san se o resultado da proba diagnóstica foi negativo. Por tanto, estes valores predictivos, si nos permiten responder á pregunta que nos plantexábamos cando comenzamos a charla: pódome fiar realmente do resultado dunha proba diagnóstica? Sin embargo, os valores predictivos presentan un inconvinte, e é que dependen da prevalencia da enfermidade. Así, un valor predictivo positivo baixo pode explicarse ben porque a prevalencia da enfermidade sexa moi baixa, ou ben porque realmente esa proba diagnóstica é un pobre reflexo do verdadeiro estado de saúde. É dicir, esa proba diagnóstica realmente non permite excluir ou detectar a presenza de enfermidade. Pero que pasa con aquelas probas diagnósticas que teñen un resultado continuo? Recordemos os valores de glicosa plasmática para determinar ou diagnosticar a presenza de diabetes. Nos quedaba por responder a pregunta como podemos clasificar a un individuo como enfermo ou como san a partir dese valor numérico, a partir do resultado desa proba diagnóstica.
En esta gráfica de aquí se mostra a distribución hipotética dunha proba diagnóstica continua nos individuos sans e nos individuos enfermos, e como podemos ver, os individuos enfermos toman valores máis altos, ou a proba diagnóstica toma valores máis altos nos individuos enfermos que nos individuos sans. Por tanto, parece razonable propoñer en este caso a seguinte regla de clasificación. Escollemos un valor de corte C, de tal xeito que aqueles individuos que teñan un resultado da proba diagnóstica por riba dese valor de corte serán clasificados como enfermos, e os individuos que presenten un valor da proba diagnóstica por debaixo dese valor de corte serán clasificados como sans. Volvamos de novo ao exemplo da glicosa plasmática e escollamos como valor de corte o valor 126. Todos aqueles individuos con valores de glicosa plasmática por riba do valor 126 serán diagnosticados como diabéticos, e os individuos que teñan valores de glicosa plasmática por debaixo de 126 serán clasificados como non diabéticos, como individuos sans. Por tanto, cada elección do valor de corte que fagamos vai dar lugar a unha proba diagnóstica binaria. Positivo para enfermidades, se o resultado da proba diagnóstica está por riba dese valor de corte, e negativo para enfermidades se o resultado da proba diagnóstica está por debaixo dese valor de corte. Por tanto, poderemos calcular a súa exactitude en termos da sensibilidade e da especificidade, ou, de xeito equivalente, en termos da sensibilidade e un menos a especificidade. Un menos a especificidade non é máis que a fracción de falsos positivos e cuantifica os erros que imos cometer na poboación sana. Pero todo isto, de novo, se ve mellor con un exemplo. Neste caso, o obxectivo foi determinar a exactitude diagnóstica do marcador CA199 a hora de detectar a presenza de cancro de páncreas. Para elo, obtivose o valor dese marcador nun total de 141 individuos para os que se realizara previamente unha biopsia, e en 51 deles descartouse a presencia de cancro. Eses individuos presentaban pancreatite, pero non presentaban cancro de páncreas, é dicir, son individuos que imos considerar sans para este estudio. Os valores do marcador CA199 para os individuos sans e os individuos enfermos se presentan en estas dúas tábuas, e como vemos claramente, este marcador toma valores moito máis altos nos individuos enfermos que nos individuos sans. Por tanto, fagamos agora a clasificación. O primeiro que temos que facer é escoller un valor de corte, escollemos o valor de corte 15 e clasificamos como sans aqueles individuos con valores do marcador por debaixo do valor 15. En verde aparecen marcados os individuos sans correctamente clasificados utilizando o valor de corte 15, e en vermello aparecen os individuos enfermos incorrectamente clasificados como sans se utilizamos ese valor de corte. Clasifiquemos, por tanto, tamén como enfermos aqueles individuos que teñen un resultado desa proba diagnóstica de ese marcador por encima do valor 15. En vermello, de novo, os individuos sans incorrectamente clasificados utilizando ese valor de corte, e en verde os individuos enfermos correctamente clasificados. A partir destas clasificacións ou desta táboa é posible construir a tabla de clasificación que presentábamos cando falamos dos test binarios. Como vemos, dos 90 individuos enfermos, 76 presentaron un valor do marcador por riba de ese valor de corte 15, o que representa unha sensibilidade do 84%. Sin embargo, dos 51 individuos sans, só 31 presentaron un valor da proba diagnóstica por debaixo do valor de corte 15, o que representa unha sensibilidade do 60%, ou equivalentemente un valor de un menos especificidade aproximadamente do 40%. Pero, sin embargo, a pregunta que nos pode xurdir é por que ou que valor de corte escoller, ou por que escoller un valor de corte a priori, por que non avaliar a exactitude da proba diagnóstica para todos os posibles valores de corte en termos da súa sensibilidade e da súa especificidade, e logo decidir cal é o valor de corte mellor ou cal é o que mellor se adapta ás nosas necesidades. Así, se en lugar de escoller o valor de corte 15, escollemos o valor de corte 8, vemos como cambia a táboa de clasificación e tamén cambia, por tanto, os valores de sensibilidade e de un menos especificidade que conseguimos. Como vemos en este caso, a sensibilidade aumenta lixeiramente con respecto ao valor anterior, antes era, creo recordar, 0,86, pero tamén aumenta o valor de un menos a especificidade, que, recordade, cuantifica os errores que cometemos na poboación sana.
E iso vai ser sempre así. Se a sensibilidade aumenta, a especificidade vai a diminuir e viceversa. Nesta gráfica de aquí o que fixemos foi representar o par de sensibilidade e 1 menos especificidade para o valor de corte 8. Se cambiamos o valor de corte, volvemos ao valor de corte 15, volvemos a obter uns valores de sensibilidade e especificidade e volvemos a representar nesta gráfica de aquí ese valor. E o mesmo se utilizamos o valor de corte de 60. Como vemos, a medida que cambiamos os valores de corte, cambian tamén os pares de sensibilidade e especificidade que se acadan con ese valor. En esta circunstancia, en este contexto, como se define a curva de características operacionais do receptor? Bueno, pois a curva ROC non é máis que a curva que une todos os posibles pares de sensibilidade e especificidade que podemos acadar ou variar o valor de corte. E aínda que na práctica vai ser necesario escoller un valor de corte para clasificar finalmente a un individuo como enfermo ou como san, en aquelas situacións nas que non exista ningún motivo para escoller un valor de corte a priori, a curva ROC nos proporciona unha descripción completa do que é a exactitude desa proba diagnóstica ou a súa capacidade de discriminación entre o estado de saúde e o estado de enfermidade. Pero como podemos avaliar ou determinar a exactitude dunha proba diagnóstica a partir da curva ROC? É esa exactitude diagnóstica alta e baixa? Bueno, para iso vou a presentar dúas situacións extremas. A primeira é a situación dunha proba diagnóstica que non proporciona información acerca do verdadeiro estado de saúde dun individuo, é dicir, unha proba diagnóstica completamente inútil. Como vemos en este caso, o resultado da proba diagnóstica é igual, ou os valores que toma son iguais nos individuos enfermos e nos individuos sans. A curva ROC asociada a esta proba diagnóstica é exactamente a diagonal do primeiro cuadrante, esta curva que aparece marcada en vermello. Sin embargo, no caso dunha proba diagnóstica perfecta, é dicir, unha proba diagnóstica para a cal existe un valor de corte que se empregamos para realizar a clasificación, todos os individuos serán correctamente clasificados, é dicir, non imos cometer ningún error. Bueno, en ese caso, a curva ROC asociada a unha proba diagnóstica perfecta é esta curva de aquí, marcada en vermello. Habitualmente a curva ROC de unha proba diagnóstica vai estar entre estas dúas curvas ROC, entre a curva ROC de un test perfecto e a curva ROC de un test non informativo. Canto máis cerca estea a curva ROC da curva ROC de un test perfecto, maior será, por tanto, a capacidade de discriminación ou exactitude desa proba. Tamén contamos, ou tamén é habitual, resumir a información que proporciona a curva ROC en índices numéricos, que sexan, de algún xeito, facilmente interpretables. O máis común de todos eses índices numéricos é o área baixo a curva ROC, o AUC. O AUC toma o valor 0,5, no caso dunha proba non informativa, e 1 no caso dunha proba perfecta. Así, canto máis cerca estea o AUC dese valor 1, maior será a exactitude dunha proba diagnóstica. Esta gráfica de aquí mostra a curva ROC e o AUC asociado ao marcador CA199 na detección do cancro de páncreas, e como vemos neste caso ese marcador toma un valor de AUC de 0,86, que é un valor relativamente cercano a 1. Por lo tanto, podemos concluir en este caso que ese marcador ten unha boa exactitude ou unha boa capacidade de discriminación. Por lo tanto, xa como conclusión ou resumen, incidir, por un lado, na importancia que ten avaliar o que se denomina a exactitude dunha proba diagnóstica. Esa avaliación vai nos permitir responder a pregunta de si esa proba diagnóstica realmente é válida para aquelo para o que foi diseñada, detectar ou excluir a presenza de enfermidade nun individuo, e que en función do resultado da proba diagnóstica deberemos empregar unhas medidas de exactitude ou outras. No caso dos test binarios, empregaremos a sensibilidade e a especificidade, e no caso dos test con resposta continua, empregaremos a curva ROC ou ben a área baixa curva ROC, o AUC. Pero é necesario calcular todas estas medidas a man? Bueno, evidentemente a resposta non. Para elo temos diferentes paquetes estatísticos. Probablemente o máis coñecido de todos eles sexa o SPSS. O SPSS permite o cálculo da curva ROC e do área baixo a curva, do AUC, co correspondente intervalo de confianza. Sin embargo, o SPSS presenta un problema, e é que non é un software gratuito, é un software que necesitamos comprar. Dentro dos softwares gratuitos e de libre distribución, cabe destacar o software R e o software epidemiolóxico EPIDAT. R pode ser descargado da súa página web, www.rproject.org, e conta con varios paquetes ou librerías que nos van permitir calcular as diferentes medidas de exactitude diagnósticas que vimos nesta presentación. En concreto, o paquete DiagnosisMed nos vai permitir calcular a sensibilidade, a especificidade e os valores predictivos e a razón de verosimilidade.
similitudes e os paquetes ROC-R e PROC permitiránnos calcular a curva ROC e o área baixo a curva ROC, o AUC. Ademais, o paquete PROC permite comparar a curva ROC de dúas probas diagnósticas para determinar se algunha das dúas ten un mellor comportamento que a outra. No que respecta ao software epidemiolóxico EPIDAT, este pode ser descargado da página do Sergas, e aquí sí que vos recomendo que vexades as píldoras adicadas a este programa. Nesas píldoras poderedes ver toda a potencialidade que este programa nos ofrece. Xa con respecto a referencias bibliográficas, sí me gustaría recomendar un portal, fisterra.com, e en concreto a sección dedicada á formación en metodoloxía da investigación. Nesa sección ides a topar unha serie de traballos relacionados tanto con metodoloxía como con estatística ou epidemioloxía, e en concreto en esta sección hai dous traballos, un deles dedicado especificamente a probas diagnósticas e outro a curva ROC. Outra referencia importante ou interesante é o libro de Margaret Pepe, de Statistical Evaluation of Medical Tests for Classification and Prediction, e outra, finalmente, outra referencia, esta ahora sí en castelán, de Burgueño e colaboradores, la curva ROC en la evaluación de las pruebas diagnósticas, que apareceu na revista Medicina Clínica no ano 1995. E xa con isto remato esta presentación, espero que teña sido do voso interese e nada, simplemente agradecervos a vosa atención. Pois moitas gracias.